As edís do Grupo Municipal Socialista reclaman que o Concello de Ourense reduza o período medio de pago a provedores e salde parte das súas débedas seguindo o procedemento do mecanismo estatal que habilita crédito para elo se as administracións locais o precisan. Unha adhesión que, por outra banda, é obrigatoria para o actual goberno. Os últimos datos que temos son do pasado mes de xullo. Temos agora mesmo sen pagar un montante de 11 millóns de euros en débedas a provedores. O período de pago atópase por riba xa dos 140 días e o que vimos a dicir hoxe é que plantexamos que de maneira urxente o Concello de Ourense se acolla ao mecanismo estatal de pago a provedores. Un mecanismo que habilita o Ministerio de Facenda, polo cal poderíanse ter aboados se o Concello, que é obrigatorio que se acolla a este mecanismo, elabora un plan de axuste e fai os deberes en cuestión de un mes, teríamos todas esas facturas aboadas antes de que remate o mes de outubro. E creo que eso, a marxe de ser obrigatorio ese cumprimento dese mandato polo Concello de Ourense, nos poñémolo sobre a mesa porque creemos que a día de hoxe o propio Goberno Municipal o descoñece. Creemos que hai que aboar esas facturas a maior urxencia, a maior brevidade e, dende logo, aproveitar este mecanismo que ofrece aos concellos o Goberno de España para facelo. A situación, segundo explicou, leva a que se incumpran a meirande parte das obrigas que se teñen co Ministerio de Facenda e que este adopte as súas propias medidas. A débeda contraída co Estado, logo de firmar o préstamo e facerse este cargo de ditas facturas, iría deducíndose dos ingresos que se lle outorgan ao propio Concello de Ourense.